Gallago vale querer dicirvos que que bueno, que que todo o mundo é consciente de do noso conflito, que foi moi duro. E eu quería compartir este premio eh con todos aqueles traballadores e traballadoras que están vivindo, viviron conflitos porque é tan doloroso e tan duro como o noso. Gracias a todos eh para eles eh, o el premio este. Os conflitos son cada día máis numerosos. Estamos a vivir tempos convulsos en que baixo a excusa da crise, o capital esforzase como nunca en procurar que perdamos os nosos dereitos. Reducción salariais, incrementos de xornada, eres, despedimentos, persecución sindical. Precisamente este ano foron varios os conflitos en que temos que falar de represión sindical. Porque as delegadas e os delegados da CIGA nas empresas comproban na súa propia pel como os empresarios refinan as súas prácticas represivas e chegan mesmo a utilizar a escaseza de traballo para enfrontar uns traballadores, unhas traballadoras contra dos outros. Por parte das diferentes estruturas chegaron nos propostas como foi o caso da residencia Vallinclán, que levou aquí o premio do 8 de marzo, o recoñecemento do 8 de marzo, o caso da Mencer Reciclado, que é unha empresa da comarca de Ourense, tamén que votou moito tempo en conflito, me parece que aínda ainda segue, O caso de limpeza faro no Hospital Xeral de Dacíes, en Vigo, tamén cun conflito importante. O sector das ambulancias, que foi un sector tamén que leva anos participando en conflitos sucesivos. O mesmo privilexo advancez, me parece que isto é máis ou menos como se dí o meu galego o inglés, perdón, é moi malo. Finalmente optamos pola empresa Albada, porque entendemos que na mesma reúnense todo un conxunto de características que para nós teñen un enorme, un enorme valor e que ten moito que ver co que queremos aquí premiar e co noso modelo sindical. Non? Primeiro, é unha empresa que, como se comentaba aí, estuvo durante 108 días en, en folga, eh, que non está xa nada mal, 108 días de folga nun conflito moi duro, que as causas que, que o motivaron este conflito ten moito que ver co que está a pasar en outras moitas empresas, que aproveitando a crisis económica e as ventaxas que lle deu o Partido Popular a través das sucesivas reformas laborais e de forma moi especial a, a reforma da negociación colectiva están intentando unha caída generalizada no que son as condicións de traballo. Bueno, durante estes, estes 20 anos tuvemos que facer realmente un esforzo enorme tanto a nivel interno como externo para que este proxecto sindical realmente se convertira nunha, nunha ferramenta eficaz para a clase traballadora galega. Non? De feito, tanto é así que hoxe a CIGA é unha organización con presencia en todo o país, en todos os sectores productivos, é unha organización que a nivel de representación sindical nas empresas está xa prácticamente ao mesmo nivel que as organizacións sindicales estatales, refírome que andamos entre un abanico de dous, tres puntos, estamos todos aí situados, pero a maior é decir que hoxe a CIGA é a principal forza sindical en Galiza en número de afiliados e afiliadas. Estamos nos 70.000 afiliados e afiliadas, o cual, evidentemente, o cual evidentemente nun país como o noso e co tipo de sindicalismo que despois me referirei a el partizou, practicou a CIGA durante estes anos é un enorme éxito e é un recoñecemento importante de amplios sectores dos traballadores e traballadoras galegas o que a CIGA e o modelo sindical que a CIGA representa. Tuvemos que facer un esforzo importante para ir superando as feridas que creara, evidentemente, a, a división. Tuvemos tamén que facer un, un esforzo importante para establecer internamente mecanismos que, nos, que facilitaran a convivencia e a expresión da pluralidade que había dentro da nosa central sindical. E eu creo que fixemos tamén un traballo importante interna, internamente de darlle valor ao que é o propio proxecto da CIGA, non? moitas veces dá a impresión que todo o que facíamos no campo sindical só tiña valor se eso estaba en función de outras cousas. Non? Eu creo que conseguimos por en valor o propio proxecto CIGA para a clase traballadora galega. A CIGA evidentemente forma parte dun movimento máis amplio que é o movimento nacionalista galego, pero a CIGA como tal en sí mesmo ten un valor e unha importancia enorme para a clase traballadora galega a hora de defender os seus dereitos. As circunstancias nas que estamos no momento actual realmente son circunstancias eh, moi duras. Estamos nunha situación dunha profunda crisis económica, pero tamén dunha crisis institucional, dunha crisis eh, social. Estamos, polo tanto, nun momento moi complicado para nós como clase e como, e como país. Non? Polo tanto, isto exixe de, de nós Primeiro, facer unha labor importante de clarificación entre a clase traballadora de porqué, do porqué da crisis económica, de porqué se dá, facer un traballo importante tamén de clarificación e debate ideolóxico respecto de modelos económicos e sociais. Eu creo que outras organizacións sindicais renunciaron fai tempo a ese tipo de debate. Que isto non é o noso modelo económico. Este é o modelo económico dunha minoría que lle vai moi ben. Por lo tanto, temos que dar a batalla para modelos económicos que sexen realmente moito máis xustos e moito máis solidarios. E este debate temos que dalo ca sociedade, temos que dalo ca as nosas clases traballadoras. E temos tamén que facer llever as nosas clases traballadoras que a situación que ten Galiza, unha situación que a pesar de ser un país rico en materias primas, Un país cunhas enormes potencialidades, estamos permanentemente condenados a un paro estructural, a unha emigración estructural, a unhos baixos salarios, a unhas pensións tamén máis baixas. Entón, iso ten un porqué. Ten unha razón de tipo político, ten unha razón de tipo económico, que é o papel periférico, o papel dependente que Galiza ten, respecto do Estado ou respecto neste caso da Unión Europea. E este debate tamén ten que estar moi presente na nosa sociedade se queremos despois que se sumen a apoiar as nosas alternativas. Non? Entón, ou triunfa este modelo de capitalismo neoliberal no que están afondando as políticas neoliberais do Partido Popular promovidas pola Unión Europea, ou ben conseguimos Tirar abaixo ese con triunfo outro modelo que se xa máis favorable a nós como clase traballadora e como país. O que está en xogo é eso e, polo tanto, eso, compañeros e compañeras, temos que mentalizar que é unha loita a medio e longo plazo e para eso é fundamental estar organizados. Nós estamos organizados na CIGA, nós estamos organizados no Movimento Nacionalista Galego e con esa perspectiva temos que traballar e eu estou convencido que se o facemos con iniciativa, se o facemos con forza e con convencemento, que nos esperan moitos éxitos. Moitas gracias e nada máis.